Bo día e benvidos a todos e todas unha semana máis ao Xacobeo Live e o programa da Axencia de Turismo de Galicia que presenta en directo todas as novidades e actualidade do Camiño de Santiago neste ano santo tan especial no que a ruta vai collendo pulo. Pasado xa o Ecuador do ano 2021, neste Centro Internacional de Acollida ao Peregrino, cada vez se observan as rimbleiras máis longas de peregrinos que esperan as súas compostelas, pero se alguén nos pode falar do éxito do Camiño de Santiago, sen dúbida, Cristina García, que é a xerente da Asociación de Concellos do Camiño Inglés. Bo día, Cristina. Bo día. O Camiño Inglés é unha das rutas que ten experimentado un maior crecemento de peregrinos nos últimos anos, grazas en parte a promoción e o traballo desta institución a que ti representas, Cristina. A Asociación de Concellos do Camiño do Camiño Inglés foi constituída no ano 2019, pero moitos dos concellos que forman parte dela xa teñen experiencia na promoción e impulso do camiño dende hai anos. Na actualidade está formada por 16 concellos, a ver se non me olvido: A Coruña, Abegondo, Betanzos, Cabanas, Carral, Fene, Ferrol, Mesía, Miño, Narón, Neda, Ordes, Oroso, Paderne, Pontedeune e Santiago de Compostela. Así é. A Asociación de Concellos do Camiño Inglés constitúese nun ente xestor e promotor desta ruta xacobea que conta como objetivo principal a posta en valor de recursos patrimoniais do Camiño de Santiago, como pode ser os artísticos, culturais, paisaxísticos e non gastronómicos, e a salvagarda tamén dos valores esenciais do Camiño de Santiago, así como o cuidado e a atención axeitada ao peregrino que percorre o Camiño Inglés. Cristina, este ano atípico, e que imos xa polos 30.000 peregrinos, o Camiño Inglés é a terceira vía máis demandada polos peregrinos, logo do Camiño Portugués e o francés. Cal é a clave do éxito desta vía, que hai apenas un lustro mantiña unha afluencia máis ben reducida e agora suma peregrinos en progresión ascendente, pois ata situarse precisamente no terceiro lugar destas rutas? A ver, as claves do éxito como tal, as pócimas máxicas non existen. A clave é traballo, xestión, planificación e máis traballo. Sí que é certo que aquí os concellos que conforman esta asociación creo que deron un paso moi importante no ano 19, aínda que, como ti ben decías, moitos deles levan moitísimos anos traballando, incluso algúns alrededor dos 30 anos impulsando este camiño inglés, pero no 2019 por fin constituíronse como asociación, como un ente organizado, e a partir de aí apostaron tamén por profesionalizar a súa xestión. Entón, o que facemos é traballar moito en base a unha estrategia e unha planificación con un cronograma para levar a cabo diferentes proxectos que poñan en valor este camiño inglés. Pódese dicir que, neste caso, a unión fai a forza despois desa unión de todos eses concellos? Totalmente. A unión fai a forza, ademais a colaboración con outras institucións que teñen máis competencias e máis orzamento tamén para levar a cabo accións máis grandes, como é a Xunta de Galicia ou a Deputación, que tamén nos apoia, e despois esta unión de concellos. E despois esa forza materialízase con traballo, como dixen antes, para ter resultados tangibles. O Camiño Inglés non adoitaba, digamos, ser un dos mellores dotados en canto a albergues ou outras infraestructuras de apoio aos peregrinos, pero na actualidade esa posible eiva semella que está a piques de solventarse con proxectos de albergues en Ferrol, en Coruña e outras instalacións. Como ves a evolución do Camiño Inglés neste ámbito? Pois moi positiva. É certo que agora vanse a facer estes dous albergues públicos da rede pública de albergues da Xunta de Galicia, en Coruña e en Ferrol, e iso axuda a impulsar o tecido empresarial. Tamén é certo que precisamente Coruña e Ferrol teñen máis oferta de aloxamento privado, pero son comezo de camiño e tamén deben de ter eses albergues públicos. O resto corre das mans do tecido empresarial e privado, que creemos que se está sumando ao carro porque cada vez hai máis afluencia de peregrinos, entón tamén hai máis incremento de creación de novas empresas. Digamos que a xente empeza a concienciarse da importancia que pode supoñer o Camiño de Santiago para esa comarca. Sí. Nos tamén intentamos
promovelo e facer unha sensibilización tanto á poboación local como ao público escolar como ao tecido empresarial. E ademais, a poboación local, este camiño é un camiño bastante virxinal aínda, virxinal non é a palabra, pero auténtico, pouco explotado, que tamén é un equilibrio que queremos manter, porque a esencia do camiño, dos valores, da peregrinación é importante mantela. Entón, un peregrino que percorre o camiño inglés aínda ve esa autenticidade, esas persoas locales que os saludan con agarimo, con curiosidade, que interactúan con eles e que non o ven como un dólar andante. Se che pide unha recomendación para dende onde comenzar o camiño inglés, Ferrol ou Coruña, cal dirías? Esa pregunta é como aquela de a quen queres máis, si a papá ou a mamá, os dous por igual. Calquera dos dous comezos son puntos importantísimos, diferentes entre sí. Se comezas en Ferrol, pois vas a ver a cidade militar ilustrada, etcétera, e despois vas paralelo todo pola costa. Se comezas na Coruña, comezas nunha cidade con patrimonio da humanidade como é a Torre de Hércules, con moitísima historia. O mellor, quizáis sexa empezar nun punto, por exemplo Ferrol, chegar ao punto onde se cruzan os dous camiños, que nas Travesas Carral, ir hasta a Bruma, coller un autobús en Mesón do Vento e irse para a Coruña. Entón aí faz as dúas etapas ou unha para a xente máis valente que quere facer 33 km dunha tirada, Coruña-Bruma, ou dúas etapas que pode ser Coruña-Sergude, Sergude-Bruma, e así xa tes a visión global do noso camiño inglés. Te dero todo pensado xa. Pensadísimo. Na realidade, pode que o camiño inglés sexa un dos máis e mellor promovidos. Cales son as accións que salientan neste eido? A ver, nos traballamos bastante na promoción, pero tamén traballamos na xestión. Comentábache antes que temos unha estrategia definida para ver que accións se van a levar a cabo. Ben, entón, neste eido traballamos tamén os nosos pilares fundamentales en canto ao que queremos facer no camiño, en que nos queremos convertir, pois xiran en torno á protección mesma do camiño, do patrimonio e dos seus valores culturais e a atender ben o peregrino. Decíalo ti ao principio, nestes obxectivos que intentamos conseguir e que son os nosos retos. Entón, en base a eso, por exemplo, na atención ao peregrino, pois estamos creámola xa a rede estelar, que é unha rede de establecementos turísticos, de aloxamentos ou de restauración nesta primeira fase, traballando con eles para acadar unha excelencia na atención ao peregrino, non? Digámoslo así, que xa o fan excepcionalmente ben, que son moi hospitalarios, que lle ofrecen o mellor de sí, pero bueno, hai que formarse en idiomas, hai que ofrecer a veces os produtos kilómetro cero que a veces non o testan en conta, ou bueno, intentamos traballar con eles, traballar en rede, tecer esa rede para atender mellor o peregrino. E despois tamén levamos a cabo, entre outras accións, campañas de promoción dirixidas a diferentes segmentos. Por exemplo, vimos de facer o Primavera no Camiño, que é un evento que este ano tocoulle a Ferrol. Cada ano, ano pasado non hubo, por razóns obvias de pandemia de COVID. Este ano puidémolo facer, por fin, e foi en Ferrol. Entón, aí o que fixemos é todos os concellos que conforman o Camiño inglés, pois a través de unha feira turística, patrimonial, cultural, de poñer en valor o noso camiño, expoñían ali as súas bondades, os seus recursos, o que poden ofrecer gastronómicamente, enoloxicamente. Temos tamén aí o viño da terra de Betanzos. E despois hubo durante todo o día, 19 de xuño, sábado, diferentes actividades vinculadas co camiño, dirixida a público infantil, a público adulto, actividades musicais, gastronómicas. Hubo ao longo de todo o día show cookings aí mostrando as bondades gastronómicas. Tamén lanzamos campañas
para público xa máis nacional. En ese eido contamos coa presencia de Paco Nadal, que é un periodista, non sei se o coñece, seguramente sí, un viaxeiro, periodista amante das viaxes, que acaba agora de rematar un viaxe en África, pero antes veuse a facer o Camiño Inglés e, bueno, pois esa promoción de cara non ao público máis español. E presentamos esa campaña promocional en Fitur. E tamén nos diriximos a público internacional ou a todo tipo de público. Entón, aí collemos a unha figura enorme como é a de Javier Gómez Noya, ferrolano, triatleta 5 veces campeón olímpico, que o coñecen tanto en Galicia como en España como no mundo, porque é un monstro do deporte, non? E tamén quixemos coller un tipo de figura, un tipo de personaxe destas características, porque os valores deportivos van intrínsecamente relacionados con estes valores da peregrinación e que teñen os peregrinos. Vemos que tamén existen distintas iniciativas que se desenvolven no territorio que dan nome a esta ruta, así como en Gran Bretaña, que se leva a cabo a misión de recuperar a tradición sobre a peregrinaxe a Compostela desde as illas. Como se poden valorar esas iniciativas? Aí tamén estamos traballando bastante xunto coa Deputación da Coruña e tamén a Xunta de Galicia. Eles levan xa anos traballando en abrir en intentar recuperar dende Inglaterra, sobre todo dende o norte de Inglaterra, dende Finkeil, Durham, pois ese camiño inglés, non? Dende o norte ata o sur, e aí fixéronse grandes esforzos de sinalización, estamos en contacto con asociacións de peregrinos de alí, con entidades turísticas tamén de alí, e non só no norte, sino tamén no sur e no suroeste, o sea, en Reading e en Cornwall. Tamén agora intentando con Irlanda. De feito, imos a ter diferentes un press trip e un fan trip para setembro, en donde traeremos xente de alá para dar a coñecer ben o camiño inglés. Faredes de anfitrións aí, non? Digo, para... Sí, claro, o que nos toca, e que mellor que mostralo así con agarimo e con pasión o que tanto queremos e defendemos. Cal é o perfil dos peregrinos que percorren o Camiño Inglés? Como os describirías? A ver, estamos en tempo de cambios, como ben sabemos. Ata no 2019 chegaron casi 16.000 peregrinos polo Camiño Inglés. E aí internacionais, por exemplo, os primeiros, sorprendentemente, non eran ingleses nin irlandeses, son italianos. Siguen vindo italianos agora moitísimo menos, pero supoñemos que isto en algún momento se poidan recuperar os voos internacionais, entón ese tipo de peregrinos voltarán. Os segundos internacionais son os franceses, terceiros alemáns. Os ingleses están aínda aí un pouco máis atrás, pero traballamos para que veñan. En canto ao peregrino nacional, madrileños, valencianos, andaluces, cataláns, moito tamén ten que ver coas conexións aéreas. Galegos, pois, ata a pandemia menos, pero sí que é certo que tamén vemos agora un cambio de comportamento, o sea, todos queremos sair, queremos estar en contacto coa natureza, o aire libre, entón, pois vemos que tamén traballamos para darlle a coñecer mellor o Camiño Inglés, entón vemos que hai xente máis local, galega, que fai o camiño, o ano pasado e o que vai deste ano principalmente peregrino nacional e afortunadamente galego tamén empeza. Estamos aí con un cambio de mentalidade, non? Sí, eso creo e eso esperamos tamén. Que o Camiño Inglés comece en territorio galego en 2 das 7 cidades máis poboadas de Galicia é unha peculiaridade que non se dá en ningunha outra ruta xacobea. Ten isto algunha influencia especial nesta vía, o feito de que empece nunha cidade?
Eu creo que sí, polo que comentaba antes, o tema da comunicación, da accesibilidade ao punto de inicio axuda bastante. Ademais, Santiago é un camiño corto en relación ou en comparación con outros camiños xacobeos e temos, pois eso, 3 cidades, Coruña, Ferrol e Santiago de Compostela. Podes chegar en avión, podes chegar en coche, podes chegar en tren, facilita bastante que cheguen peregrinos aquí. Tamén creo que facilita que sexa precisamente eso, un camiño corto. Neste cambio de mentalidade, de comportamento da sociedade, hai xente que antes non era, pois, peregrina, non faría un camiño, pero agora sí se aventura a facelo. E esa xente que non está ao mellor tan ligada aos camiños ou tan acostumbrada a camiñar ou non ten o tempo suficiente para facer un camiño de 800 kilómetros, pois decídese para iniciarse en camiños máis pequenos. E o noso para eso é perfecto. En 5 ou 6 días faz o camiño inglés dende Ferrol e en 3-4 dende a Coruña. É un camiño enteiro, xacobeo, con todas as da lei logo, para decir que fixeches un camiño de Santiago. Representando unha asociación formada por concellos, que beneficios crees que achega o camiño inglés ás vilas e cidades polas que transcorre? Pois eu creo que moitísimos. Nas cidades igual ou notan menos, porque son sitios máis que teñen diferentes actividades que poden potenciar o seu territorio, pero aínda así notano. Por exemplo, Ferrol está apostando moitísimo polo camiño inglés porque está notando que revive a súa cidade. Coruña tamén. Pero despois pasa por vilas medievais como Betanzos ou Pontedeume, por sitios máis pequeniños de costa como o Miño, Cabanas, Fene, ou de interior como Abegondo, Carral. Entón, eso dinamiza. Eso velo tamén non só na poboación que está nese sitio, sino nos negocios que abren. Acabamos de vir de estrenar en Bruma un albergue novo de peregrinos privado que estaba previsto que fose aberto no ano 2020, por mor da pandemia non pudo ser, abriu agora no 2021, os donos, a dona Paula, con un montón de medo de que vai a pasar e tal, pero está contenta porque está tendo xente, entón, revitaliza moito os sitios por onde pasa, sobre todo estes sitios máis pequenos. Fai falla máis xente como Paula logo, non? Sí, fai falla máis xente como Paula e temos capacidade aínda para abrir negocios no camiño, así que podedes vos animar. Cristina, por que recomendarías facer o camiño inglés? Cales crees que son as súas peculiaridades que se poida, digamos, diferenciar de outros? Pois é un camiño na súa maioría, sobre todo o comezo, marítimo. Pois se empezas nas Illas Británicas é terra, mar, terra, non? Ou así era na época do medievo. Que imagínate ti que preferían vir por mar en vez de vir por terra. O sea, como debería de ser vir por terra, non? Sí. Porque con eses barcos fai 800 anos, pois tampouco creo que fose a máxima seguridade. Non creo que fose unha maravilla. A ver, agora, pois imagínate que moitos preferían vir en barco. Temos moito mar. Eso é unha peculiaridade bastante importante. Despois, as 3 cidades, 2 que teñen patrimonio da humanidade, con todos os servicios habidos e por haber. Vas nas primeiras etapas moi pegado ao mar e iso, sempre enriquece. Despois meteste polo interior. Sigue habendo bosques auténticos de carballo. Tamén hai asfaltos, é algo que din moito do camiño inglés, é certo, non se pode eliminar, eso sí que non está dentro da nosa man. Si humanizalo o máximo posible e facer o máis agradable o percorrido dos peregrinos. Temos villas medievais con toda a historia que eso supón. Gastronomía, tortilla de Betanzos, troita de Oroso, queixos de Ordes, os grelos. Depende da temporada do ano, podes vir a comer unha cousa ou a comer outra. De todo, que che vou a decir? Tédelo todo. Témolo todo. Estamos desexando que veñan peregrinos, manter ese equilibrio entre a autenticidade que temos aínda e que non queremos que se perda, non mercantilizalo dunha forma excesiva,
pero aínda ten moita capacidade de carga e peregrinos que acoller. Como crees que vai influir este ano Xacobeo 21-22 na proxección futura do Camiño Inglés? Pois nos esperamos aí que sexa un momento de consolidación. Como decías ao principio, non fai moito que somos un pouco coñecidos, aínda temos que ser máis coñecidos, pero traballamos para que iso ocorra e aínda que este ano, o 2021, despois de 11 anos, sin ser ano Xacobeo, estábamos todos esperando por este ano, pois é moi diferente do que iba a ser inicialmente, pero coa prolongación para o 2022, a ver, estamos todos contentos esperando que volvan os peregrinos, que se poida volver a facer esta ruta maravillosa. Nada, convidamos aquí a todos a que veñan a facer o Camiño Inglés. Pois, Cristina, moitísimas grazas por estar hoxe con nós, por compartir un pouco máis e dar a coñecer máis o Camiño Inglés, que sabemos que ten de todo. De todo. E nada, e grazas a vos por estar unha semana máis acompañándonos aquí neste Centro Internacional de Acollido Peregrino, en este Xacobeo Live. Emplazarvos ata a semana que ven, na que trataremos máis temas de actualidade e novidades do Camiño de Santiago. Nada, vémonos o venres que ven, ás 12, como todas as semanas. Moitísimas grazas e que sexan felices. Camiña a Galicia. Camina a Galicia.